e fariña de peixes para os pensos animais. Importantes pesquerías de especies moi abundantes como anchoveta, como o arenque, van ser explotadas e hai algúns países, como por exemplo Perú ou Dinamarca, en menor medida ao norte de Chile, que se especializa na produción de fariña de peixe ou na captura de peixe para a produción de fariña. Unha produción que está, digamos, estimulada e animada polas grandes empresas produtoras de piensos, Diona, Purina, Conagra, etc. Esta revolución azul pois está inducida e promovida polos organismos internacionais ou case os mesmos que animan a revolución verde. A FAO, o Banco Internacional para a Reconstrucción e Desenvolvemento, que despois o Banco Mundial, os diferentes estados, o Banco Interasiático de Desenvolvemento, etc. Digamos que estes estímulos que animan, en boa medida, son iguais nun caso que noutro, e considerar a pesca como unha actividade industrial e, digamos, intensificar o uso do factor capital fonte o factor traballo. Os investimentos do que se cara a pesca industrial fluen do norte cara ao sur, ao mesmo tempo que as producións pesqueiras fluen do sur cara ao norte. E isto aséntase nunha reorganización do que se pode considerar do que se chama o proceso económico global, é dicir, tanto da produción como da distribución como do consumo. E aquí nos leva a unha cuarta cuestión que tamén hai que ter en conta, que a implantación dun régimen alimentario novo, tamén, sobre todo a partir dos anos 50, que é o chamado segundo régimen alimentario, que desde certa perspectiva se caracteriza pola creación de cadeas alimentarias ou, se queremos, a agroindustria, como unha adopción tamén, un predominio dos grandes capitais, empresas integradas verticalmente, adopción de sistemas de producción en masa, é dicir, o que serían sistemas de producción formista. Precisamente, a importancia de estudio das empresas multinacionais, é dicir, ter as empresas multinacionais como unidade de análise, digamos que son importantes porque acaban sendo os axentes que impulsan a transformación. Son eles, estas empresas, as que deciden como, onde e quen produce, e, ao mesmo tempo, é dicir, dentro do punto de vista da demanda, tamén son elas quenes modifican as pautas de consumo en boa medida a través do marketing, da publicidade, da distribución, da actuación na distribución. Ben, isto, digamos, sería un pouco o marco para situar en que contexto nace Pescanova. En que situación nace Pescanova? Pescanova é resultado dunha serie de conversas que se levan a cabo nos últimos anos 50 entre distintos, digamos, empresarios vigueses e que non se atreve ningún a tomar iniciativa de iniciar a pesca do conservo.
ten que ser un empresario vencellado a carne, José Fernández, que xunto cos seus irmáns tiñan un grupo industrial moi diversificado a esas alturas, pois non só participaban na carne, participaban tamén na industria de cementos, participaban na química, participaban en farmacéuticas, en investimentos mineiros, en transportes, é dicir, un grupo moi diversificado, o que asume José Fernández, asume esta iniciativa. É o que aporta o capital, o 55% do capital inicial da empresa, e xunto a él ten a distintas persoas, pero tres hai que destacarlas. Primeiro, os seus irmáns, Manuel e Antonio, que contribúen con participacións menores, e unha persoa que é Álvaro Gil, que está presente en todos os seus negocios, non? Que é un pouco a persoa de confianza que participa en todas as súas empresas. En conxunto, a participación de José Fernández e os irmáns e Álvaro Gil chegan ao 80% do capital da empresa. Mais que o capital, debemos atender ao primeiro Consello de Administración para entender ben cal é o significado e a médula espinal de Pescanova. Porque de presidente temos a José Fernández, temos a Álvaro Gil, que está presente en todas as empresas, pero despois temos tamén a Valentín Paz Andrade, técnico da FAO, abogado da patronal dende os anos 20, da patronal pesqueira en Vigo, moi vencellado ao sector pesqueiro, abogado de todos os armadores, e ademais director da revista Industrias Pesqueiras, unha revista que ten casi 100 anos de vida e que digamos, ten máis unha importancia grande para o coñecemento do que é a historia da pesca galega. Por lo tanto, unha persoa moi importante no mundo da pesca. Despois están dúas persoas vencelladas a Ascom. Ascom é un asteleiro que existía na ría de Vigo nos anos 60, 70, digamos que foi o principal asteleiro en canto construción de barcos, técnica constructiva da ría de Vigo, desde o punto de vista de uso de tecnoloxía moderna na construcción naval. Hai esas dúas persoas, hai unha, Carlos Barreras Barret, que procede de hijos de J. Barreras e que está en representación ou que representa o seu irmán Alejandro, que é o director da Ascom e enxeñeiro naval. E outro é Román Pérez Dávila, Pillán, lle chama Pillán Pérez Dávila, que é o accionista mayoritario da Ascom ao longo da súa existencia, e un dos principais consignatarios ingleses da empresa Joaquín Pérez Dávila. A importancia dos Dávila non é secundaria porque, digamos, van a proporcionar toda unha serie de contactos internacionais que van a ser claves para a pesca. Con estes mimbres, digamos que José Fernández compra dos barcos xa antes da constitución de Pescanova, compra dos barcos a Pescanova, a Ascom, tradicionais de arrastre lateral e que tiñan a característica de ser congeladores.
era a única diferencia, non? Era o inicio dunha flota de 6 barcos con que iría a contar pescado. E con estes 2 barcos os lanzan a o que se denomina a doble aventura austral, a doble operación austral. Teóricamente, ambos estarían destinados a traballar en augas de Argentina, pero Paz Andrade fixo unha viaxe a Sudáfrica, invitado por Córdoba Ullosa, emigrante galego en Portugal, e que era o amo, din así os historiadores, o amo do petróleo en Portugal, que iba a inaugurar unha refinería en Lourenço Márquez, pois en día Maputo. Para en Cidade do Cabo e ve que, eso é o que diga, digamos, a tradición, Paz Andrade ve que ali hai unhas pescadas moi parecidas ás de entón se pelexa co xefe de operacións e insiste para que mande un barco a Sudáfrica. Entón, destes 2 barcos, un vai a ir ás augas argentinas e outros ás augas sudafricanas. A finais de 1961 chega onde augas sudafricanas, unha calada de merluza excepcional, non? E un mes despois chegan tamén os de augas argentinas, unha calada de merluza excepcional, e despois ao cabo dun mes chega outro tamén con unha calada de merluza excepcional dende augas sudafricanas. Son o Lemos e o Andrade, non? O éxito é indudable e se resalta na prensa e tal. Sen embargo, este éxito que se resalta, digamos, ten certas debilidades que non son menores, sino máis ben, como diría un presidente do goberno, máis ben maiores. Que debilidades ten? Primeiro, os barcos teñen dimensións escasas. Polo tanto, a viaxe que teñen que facer para chegar hasta plataformas argentinas e volver, ou a sudafricana e volver, digamos, ten sus custos que despois non compensan, digamos, non se compensan, non? Despois, en segundo lugar, isto plantexa algo fundamental, que hai que diferenciar a captura do transporte. Pero en España non hai unha flota frigorífica, non hai unha flota de barcos frigoríficos. Hai unha flota de barcos frigoríficos de baixa temperatura, digamos, non tan baixa para o transporte de froita, pero non para o transporte de peixe, que requiere, digamos, un grau de congelación moito maior. Entón, hai que construir unha flota de transporte frigorífico e tamén, digamos, factorías de procesado en mar, no mar. Hai dous modelos nese momento operativos no mundo. Un son os grandes barcos factoría rusos, e outros son, digamos, os sistemas xaponeses, que é un gran barco central e unha flotilla que abastece a ese barco, e nese barco se procesa todo, non? Ben, e van a construir un gran barco procesador, un gran barco factoría, que é o Galicia, que é un transatlántico do ano 1916, que despois se o convirten en Habana. Primeiro se chamaba Alfonso XIII, despois Habana, e despois acabase rematando, moi transformado, en Galicia, que será o gran barco factoría de pesca. E por último, un dos problemas con que se atopa é que
cando chegan o Berbés a descargar o peixe conxeado, pois as señoras, as que teñen que comprar o peixe, pois a que non lles gusta, porque aquilo non é peixe nin nada. É dicir, isto que significa? Que as estruturas comerciais que habituais do peixe fresco pois non son óptimas, non son axeitadas para o peixe conxelado. Entón, aquí intervén a CAT, a Comisaría de Abastecementos e Transportes, prestándoles unha axuda importante. Intervén, entre outras cousas, porque son socios do Grupo Fernández, tanto en Fixa como en IFESA, o matadoiro de Industrias Frigoríficas de Extremadura, como Pere Dávila é o que fai as consignacións de carne conxelada da Argentina de FISA en Cádiz. É dicir, polo tanto, digamos que a Comisaría de Abastecementos e Transporte lanza toda unha campaña, unha operación para ver de colocar este peixe conxelado. Ben, este é o barco factoría de Galicia. É un barco. E dentro ten toda a maquinaria de procesada, que no comedor ten un mural de gris impresionante, que non conservan ali un pescado. Ben, a partir de aí, Pescanova conta con, digamos, dúas axudas fundamentais para desenvolverse como empresa, non exclusivamente Pescanova, pero, digamos, que en boa medida foi aproveitada por Pescanova. Primeiro é o crédito naval, plasmado